Bueno, pois, non sei se falar en galego ou en castelán. En que preferides? Pois en galego. Vale. Pois boas tardes a todos. O primeiro que é un placer grandísimo para min estar aquí, é unha honra grandísima clausurar esta reunión. Unha ledicia ver tantísimos amigos, moitos que facía tempo que non vía, e moitos alumnos, que eso sí que é o máis bonito. E a verdade é que parabéns por ter organizado este encontro, que xa o feito de estar xuntos é unha cousa que é tan bonita. Gracias, Tomás, pola presentación tan agarimosa. Hai unha enfermedade que se chama catatimia, que é a deformidade de realidade polo afecto. Os galegos incurrimos moito en catatimia, pero Tomás moitísimo. E por iso agradezolle tamén moitas palabras. Eu, a verdade, que podía ter pensado nunha presentación de clausura máis lúdica e divertida do que vou falar, pero non sei que foi o responsable de que falara de bioloxía de sistemas. Desto vou falar pouquísimo porque senón acabades mal o encontro. Vou falar un poquinho de bioloxía de sistemas, sí, pero de como vexo a medicina que ven, a medicina que xa é, a medicina do século XXI, e como vexo que está Galicia posicionada neste campo, tamén as cousas que estamos facendo desde o punto de vista da xenética, pero contar por que me parece importante e que é o que me parece importante. Mirade, ora penso que é o século da medicina personalizada. Chámase tamén medicina de precisión, que é un nome máis americano. Como non se ponen de acordo co nome, agora chamanlle medicina personalizada e de precisión. É chegar a un bo acordo. Pero realmente, que significa e que pasou? Científicamente se sabe desde fai moito tempo, se fala de farmacoxenómica, de cousas, sabemos que somos distintos na nosa reacción aos fármacos, pero foi un problema recente que ven moi impulsado pola industria farmacéutica. Por que? Porque a industria farmacéutica ten un problema. Costa máis cartos producir un fármaco, non conseguimos producir fármacos, vamos a menos. De feito, prácticamente todos os inventos son inventos do 60 e do 70 que se lle revira e se deslle revira, salvo no cancro. O resto, prácticamente, hai moita parálisis. O problema ven dun motivo que, como sabedes, para aprobar un fármaco unha axencia regulatoria, precisa que teña máis eficacia ou menos efectos adversos que o que ten un fármaco no mercado. Antiguamente os fármacos caíanse moito no seu desenvolvimento en fases iniciais porque moitas veces tiñan problemas de toxicidade. Pero non sabedes as virguerías que fan os químicos. Póñenlle ali un rabecho, esa é drogable. Pero hai un problema, que é a falta de eficacia. Chegamos como un plató do 60% de eficacia, é imposible aumentalo. Dentro do momento explicarei por qué. E as industrias farmacéuticas gastan unha cantidad de cartos enormes e chegan ao final e resulta que o fármaco non é máis eficaz que o que hai e non lle aproban e arruínanse e non lles gusta a idea. Este é o problema principal. Agora explicarei os motivos. O segundo que, bueno, igual vos parece que un 55-60% de eficacia é pouco, pero é moito. Fai un século que tiñamos os primeiros antibióticos e nada máis. O resto era ineficaz todo. É bastante. Por iso a medicina conseguiu aumentar tanto o que é a esperanza de vida e a calidade de vida. Non é un problema menor as reaccións adversas a fármacos. Desto non falamos moito, pero sabedes que está entre a cuarta e sexta causa de morte en todos os países desenvolvidos, que morre bastante máis xente por efectos directos adversos a fármacos que por accidentes de tráfico. Desto non falamos moito, pero é unha realidade. E representa tamén un gasto sanitario enorme, unha moitísima morbilidade tamén. O motivo desto é unha cousa que fai moitos anos chamei eu a paradoxa do desenvolvimento dos fármacos modernos. Porque as industrias farmacéuticas, para probar un fármaco, faise un ensaio clínico en poblacións, en grupos. Pero os médicos tratamos doentes, individuales, que poden reaccionar moi distintos e ser moi distinto. Meu pai, que neste momento está un poquinho maliño, pode tomar un antiinflamatorio con chourizo. Eu, cando me tomei un omeprazol, únicamente cheiralo, xa me doe o estómago. Temos reaccións individuais importantes. E o motivo non é outro que somos distintos porque é preciso ser distintos.
A vida na Terra empezou cando a Terra se formou. Prácticamente pouquiño tempo despois. Apareceu unha molécula que todos coñecedes, que é o ADN, seguramente na propia Terra. Empezouse a dividir. Empezou a ter unha serie de propiedades que son iguais en toda a Terra, para toda a especie. O ADN é o sinónimo de vida. Todo o que ten vida ten ADN, o que non ten vida non ten ADN. Outra molécula parecida que é ARN. Pero está diseñado desde o primeiro que en cada división desa molécula sempre por azar apareza algo novo. Chamamos de mutación. Cada vez que o ADN se duplica, aparece algo novo. De pais a fillos, temos a mitade do pai, a mitade da nai, máis algo novo. O motivo non é outro que ser distintos, porque se fóramos todos iguais, ven un cambio climático, ou ven un virus, ou ven un tóxico e mata a todos da especie. Necesitamos ser distintos para que as especies podan vivir. A mutación foi o motor de evolución. Foi o que orixinou toda a diversidade de seres vivos que nos rodea e que vedes na Terra. E se consideres a vida na Terra que leva 4.000 millóns de anos como un día, 24 horas, nos levamos aquí menos do último minuto. E aquí estamos. Somos distintos e por iso reaccionamos distintos aos fármacos. Pero isto non explica a falta de eficacia. A falta de eficacia ven derivada dun problema, dun concepto de enfermedade. Realmente, conceptos de enfermedade debatíronse desde fai máis dun século. Eu penso que realmente non dimos ben nunca con un concepto de enfermedade. Falamos de enfermedade, de síndrome, de trastorno, que é un eufemismo para decir un problema por parte dos psiquiatras, polo estigma que pode ter a palabra. Pero, que é? Mira, eu penso que a enfermedade non é nada máis que un problema de causa biolóxica, é tan simple como isto. Ten que ser biolóxico, porque un traumatismo non é unha enfermedade, é un traumatismo. Polo que un individuo sufre ou fai sufrir os que lle rodean, porque ele pode non ser consciente do seu sufrimento. Imaginademos unha patoloxía psiquiátrica. Non é máis que isto. E o problema é que moitas veces, durante todo este tempo, confundimos moitísimo que son síntomas con enfermedade. Se eu vos pregunto que é a fiebre unha enfermedade un síntoma, decidesme un síntoma. Se digo a artritis, a hipertensión, a esquizofrenia, o asma, decidesme enfermedades ou síndromes. E digo, por qué? Unha fiebre é un síntoma, aumenta a temperatura. Unha hipertensión aumenta a tensión. Artritis non nos din aquí nesta facultade color e rubor nunha articulación. Todos son signos e síntomas. Por que intuitivamente, por que decimos fiebre síntoma? Porque sabemos que é un síntoma dunha infección. Pero que unha fiebre pode producirla tamén un traumatismo, os psiquiatras ven hipertermias malignas malísimas, un problema inmunolóxico, 20.000 cousas. Ora, imaginadevos que tratades todas as fiebres con un antibiótico de amplio espectro, pensando que é a enfermedade da fiebre. Nunca conseguiredes ter unha eficacia terapéutica de máis do 25% nas fiebres. Entendedes? Por moito que fagades. Porque hai que dividirla nas súas causas tratables distintas, porque é heteroxénea. Este é o concepto básico de medicina personalizada. Como é imposible aumentar a eficacia, porque as enfermedades son moitas cousas nunha, porque non son nada máis que unha definición de un conxunto de síntomas e signos que é por o que definimos, necesitamos estratificala, necesitamos dividirla nas súas causas ou ben en grupos tratables dunha maneira igual. E para isto precisamos biomarcadores. A que entendedes xa moi ben que é medicina personalizada. En resumen, hasta aquí. Somos distintos e necesitamos biomarcadores que nos distingan a nós quen responde ben a un fármaco e quen responde mal. Pero, por outra parte, a enfermedade é distinta, é heteroxénea, e necesitamos tamén biomarcadores para dividila nas súas causas principales. Hasta aquí, entendido. En definitiva, o que temos que buscar esos biomarcadores. Todo o que acontece con medicina personalizada ten basicamente 3 fases. Unha que é moi de investigación, descubrilos. Descubrir algo que me diga que por que meu pai pode tomar o antiinflamatorio, eu teño que ter máis cuidado para telo antes de tomalo. Necesitamos descubrilos. Necesitamos descubrir biomarcadores que nos permitan dividir a depresión en grupos. Porque un lle irá ben un tratamento, outro lle irá ben outro, porque son cousas distintas.
O segundo, cando descubres, alguén ten que decir, eso vale. Isto é a fase de validación, eso é verdade. Porque senón temos un caos. Todo o mundo di, o meu é o importante. Para iso, neste campo que vos vou falar, a posición das esencias reguladoras é moi importante. E sabedes que España depende da Axencia Europea do Medicamento, que ten, como ten igual a FDA, grupos de traballo que definen a validez destes biomarcadores. De modo que logo na ficha clínica dos medicamentos veña escrito o que hai que facer. E último, unha vez este descuberto, este validado e aprobado, haberá que saber como facer para pedilo, para facelo e para leválo á clínica, que é a fase de traslación. Vou falar un poquinho da parte de investigación. Somos, como vos decía, sempre xenes e ambiente. En algunhas cousas somos máis xenes, noutras cousas somos máis ambiente. Nunha enfermedade xenética somos moitos xenes. Nunha enfermedade psiquiátrica somos moitísimos xenes. Por exemplo, a esquizofrenia somos un 82% xenes, un 18% ambiente. En cancro somos un pouquiño máis ambiente. Cancro de mama, 25% xenes, 75% ambiente. Isto todo sabémolo, por unha estima que se chama heredabilidade. Por mirar semelos univitelinos separados de ambiente, é dicir, se un ten artritis, outro tamén ten artritis. Se un ten cancro, outro tamén ten cancro, así calculamos heredabilidade. Eu vou falar da xenética, ao final un pouquiño do ambiente, porque é do que me toca do meu. Pero da xenética, decirvos que, como vos decía, somos distintos, pero hai dous tipos de mutacións. Unha mutación que temos heredable, en liña serminal, e mutacións que temos cada vez que se divide unha célula. En cancro é moito mutación somática, células que se dividen e que van acumulando mutacións. En enfermedades comuns ou xenéticas é moito serminal, porque son mutacións que temos e que non fannos máis predispoñentes a ter un cancro ou outra enfermedade, son dúas cousas distintas. A boa cousa da xenética é que un home moi sabio, do que non se fala tanto como se debería, de verdade, a min dame moita mágoa, porque eu a persona que científicamente máis admiro este máis que Einstein. Pero era moi humilde, entonces o problema que hai é que o ser humilde non vende moito. Salvo na nosa terra, que afortunadamente vende bastante ben, como unha característica cultural que temos que cuidar moito. Pero este home chamábase Fred Sanger, morreu fai 2 anos. El descubriu como ler as letras do libro da vida. Deronlle por elo, mirade, descubriu isto no ano 1977. No 80 deronlle o seu segundo premio Nobel de Química. É a única persona que levou 2 premios Nobel de Química. E o descubrimento que fixo foi seguramente o máis trascendente da historia da humanidade, porque permitiu ler os libros da vida, desde logo da historia da medicina. Permitiu ler os libros da vida, de toda a vida. Se o ADN é a molécula da vida, é a causa de evolución, é a causa das nosas diferencias, é a causa de moitas das nosas enfermedades, pero non se sabía ler. El descubriu unha técnica para facelo, que chamamos de secuenciación. Era unha técnica que costaba ao principio moito traballo, era lenta, pero houve progresos moi rápidos. Mirade, o libro do ADN humano, o ADN é unha molécula como se fora, para que a entendades ben sempre, como un libro grande, é como a Catedral de Santiago, máis ou menos, en 23 tomos, que son os cromosomas, e ten 3.300 millóns de letras, que chamamos bases. Sabedes que as palabras do libro son palabras de 3 letras, e as letras son A, T, C, G, e así leemos as cousas. As instruccións de como funciona cada organismo vivo veñen de capítulos do libro que lle chamamos xenes. No xenoma humano temos 22.000. Que din que se che faga o corazón, que se che faga a retina, que produzas hemoglobina, que teñas un citocromo. 22.000 instruccións, que son as que temos. Para ter o libro, cando as técnicas empezaron a mellorar, hubo un proxecto internacional de moita importancia que se chamou Proxecto Xenoma Humano, no que non participou España. Pero entre que moitos países desenvolvidos do mundo, entre eles todos, foi o proxecto científico máis importante da historia da humanidade, tamén en cartos, máis que a carreira espacial enteira, incluindo Rusia e Estados Unidos, para ter o libro da vida. Empezou no 1990 e acabou no 2002. E
tiñamos o libro. Empezamos a descubrir os xenes, a entendelos pouco a pouco. Isto é antonte, porque é 2002. Pero agora unha revolución moi grande da man do que se chama secuenciación de nova xeración. A técnica que descubriu Sanger todavía se sigue usando en todos os laboratorios, imaginádevos. Pero apareceu unha revolución biotecnolóxica, demanda física de semiconductores, na que podemos producir o que durou 12 anos e custou miles de millóns de euros. En laboratorios como o noso producimos libros enteiros ao día. Claro, isto veu tamén da man da bioinformática, porque nada máis que en letras dun laboratorio como o noso salen 3 terabytes a semana. Pero imaginadevos o cambio cualitativo de todo, poder ler os libros masivamente da nosa vida e de todas as vidas. E claro, isto foi unha revolución grande que nos permitiu entender moitas cousas mellor. Por exemplo, a enfermedade máis xenética. A enfermedade xenética, a enfermedade mendeliana, a enfermedade que se hereda, son raras, pero son moitas. Realmente hai 22.000, tantas como xenes temos, porque todos os xenes teñen unha instrucción. Se falla a instrucción por unha mutación, ese xen para algo está. E a verdade é que, hoxe en día, podemos diagnosticar bastante ben. Normalmente atopamos a causa nun 70-60% dos casos. Non sempre, porque hai moitas partes do libro que ainda non entendemos ben. Podemos lelo, pero moitas partes ainda non as entendemos. Sobre todo aquelas zonas onde está o que se chama a regulación do ADN. Pero imaginadevos que trastornos como autismo, que por certo non se sabe por que está aumentando tantísimo de frecuencia, que pasou a ser dun trastorno raro a ter unha incidencia en Estados Unidos de 1 en 50, en Europa de 1% de recén nacidos. É un trastorno de neurodesenvolvimento, moi xenético, pero no 40% dos casos somos capaces que de atopar cal é o xen que está mutado. Isto é moi importante para as familias, primeiro, para que teñan un asesoramento xenético, porque eles teñen moito risco de ter outro fillo con autismo e discapacidade intelectual. Tamén para predecir comorbilidades. Podemos decirlle, mira, cuidado que vai ter unha epilepsia e vai ir ben este fármaco. Ou cuidado que este rapaz pode ter un problema cardíaco e hai que implantarlle, vai ter unha fibrilación sí ou sí, e igual hai que implantarlle un desfibrilador. E tamén para ir dividindo isto de personalizar unha enfermedade común en moitas enfermedades raras que o que é. En Galicia, a parte de xenética, penso que témola organizada de forma modélica. Xenética é unha especialidade da medicina que non hai en España. Aínda non, é o único país do mundo desenvolvido e sin desenvolver que non ten a especialidade de xenética. O único, que é unha cousa que non se entende. Pero, bueno, é como é. Claro, saliu en España desestruturadísima. En moitos hospitales, xa non no hospital, un servicio, outro servicio, outro servicio, outro servicio, fan cousas. E claro, eso impide a coste-eficacia, porque non podes competir logo con grandes centros privados que podan facer secuenciacións e aparatos e ter bioinformáticos e cousas. Aquí en Galicia centralizámola. Debe ser das poucas cousas que temos centralizada, dentro dun minifundio cultural que tamén ten as súas cousas boas. Pero está centralizada, é unha estrutura do Sergas que se chama Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, que tuve a honra de promover da man de Manolo Salorio, que teña unha estrutura similar, e que a súa axuda é que realmente é o centro público ou privado de máis volumen asistencial do país. Cuadriplicamos La Paz, por poñer un exemplo, o que nos permite facer diagnósticos máis especializados e mellor. Temos máis de 20.000 pacientes ao ano, e a verdade é que funciona moi ben, pero cos problemas en xeral que ten a asistencia pública, que moitas veces teríamos que ter máis personal para dar mellores tempos de resposta. Pero bueno, son cousas que polo menos está así. Galicia, xa falarei, ten moitas características que fai que teña, por algún motivo, máis enfermedades xenéticas que o resto dos sitios. Estou falando do mendeliano. Por que? Porque na nosa vida tocounos emigrar moito e ter pouca inmigración. En xenética, a mestura é boa. A endogamia é mala.
a maior parte das enfermedades son producidas por, xa sabedes que cando hai xente que se xunta da mesma familia, pois teñen moito máis posibilidades de ter unha enfermedade recesiva. E non únicamente iso. E tamén hai enfermedades que son típicas de lugares. Por exemplo, en cancro de mama hereditario, temos unha mutación galega, que só é galega, que apareceu aquí fai 3.000 anos, ou 4.000 anos, entre 3.000 e 4.000 anos, e que representa máis do 60% de todo o cancro hereditario de Galicia. É un cambio dunha A por unha G nunha zona de splicing dun xen que se chama BRCA1, que é de cancro de mama e ovario. Por que apareceu aquí? Seguramente por azar. Por que se espallou tanto por aquí? Non o sabemos. Por exemplo, na Costa da Morte, hai unha ataxia únicamente típica da Costa da Morte e que está ali concentrada, que apareceu, se o sabemos, fai 7 séculos, unha cousa así. E os pacientes están confinados ali. Temos hemocromatosis no Barbanza, temos unha mutación de non sei que no Caurel, temos todo así. Explicarei logo por qué. A enfermedade rara chamas así por un tema de frecuencia. É rara, pero son moitísimas. Hai moitísima xente, un 10% da xente ten enfermedades raras. Todas xuntas son moitas. E cada vez hai máis. Por qué? Porque estamos subdividindo a enfermedade común en un montón de enfermedades raras. O autismo era común, pero ahora son 200 enfermedades raras distintas. E moitas que empezan a ter tratamentos. Isto é unha ventaxa, tamén un problema para o sistema sanitario, porque desenvolver un fármaco para un grupo reducido significa que costa moito máis. Estímase neste momento, ligados da man da terapia xénica e celular, empeza a haber tratamentos para moitas enfermedades raras. Atrofia muscular espinal, moitísimas enfermedades, pero a costes tremendos. Hai que ver como temos que abordar eso, porque tamén é un dereito dos pacientes, pero tamén moi costoso. Estímase que daqui ao 2027 o gasto sanitario en enfermedades raras vai representar cerca do 10% de gasto en medicamentos. En este momento é insignificante. Como vai asumir isto o sistema de saúde? Pois haberá que pensalo. Tamén un obxectivo do Consorcio Internacional de Enfermedades Raras é que todos os pacientes que teñan unha enfermedade rara, unha enfermedade xenética, que xa os digo en su conxunto non son raras, que son supercomuns, non tedes que ver máis o autismo ou discapacidade intelectual, teñan un diagnóstico o 90% en 2 anos a partir de que se detecte un síntoma. Digo vos que con diferencia, ainda que nos vai costar cumprir os obxectivos do IRDIC, é a comunidade que ten máis posibilidades de conseguilo. En España, con diferencia, porque é onde mellor estructurada está. Pero, e enfermedade común? Que pasa ca asma, hipertensión, enfisemas, todo o que temos, todo. Isto como se fai? Como se pode atopar o componente xenético? Como podemos facer para entender? Secuenciar o libro inteiro ainda é moi caro. Estou falando de que, por exemplo, unha enfermedade como Alzheimer, que o seu día, pois igual son máis de 200 genes que están implicados, todos un pouquiño, hai 200 Alzheimer distintos. Pero se temos que secuenciar como contribúen cada un moi pouquiño a enfermedade, se tuviéramos que analizar o libro inteiro de 50.000 pacientes, non nos dá os cartos ni nada. Que facemos? En vez de ler todos os libros, facemos o que se chama estudios de asociación. Collemos, por exemplo, 20.000 xente que ten Alzheimer. É un proxecto que temos agora. Outros 20.000 que non teñen Alzheimer, que chegaron de vellos e teñen a cabeza como meu pai, de ben. Neles, en vez de estudiar todas as letras, estudiamos unha letra por cada folla. Temos 1 millón de follas. Isto vale pouco, vale 20 euros, analizar unha letra por cada folla. Pero claro, se teño que analizar 20.000 pacientes, 20.000 controis, e analizar 1 millón de letras, teño que facer 40.000 millóns de análisis. Donde fago isto? Isto tense que facer en centros con moitísima robótica e con moitísima estructura, e moitos países montaron o seu. España, a imitación de Xenoma Canadá, fai 20 anos creou un centro nacional que depende do Ministerio de Sanidade, que se chama Centro Nacional de Xenotipado.
Temos 2 laboratorios, eu son o coordinador dese centro, un laboratorio no Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas en Madrid e outro aquí no hospital. E traballamos para todos os investigadores ou consorcios internacionais que queran facer estes estudios masivos de asociación. Son laboratorios grandes que teñen moitísima robótica e que teñen que producir moitísimos datos. A idea, basicamente, eu comparo casos e controis e miro o que é distinto. Imaginadevos, collo, estudio o millón de letras. Imaginadevos que nunha das páxinas todos os Alzheimer teñen casi todos A e os noutros teñen T. Digo, esta páxina, igual a letra non é, pero a páxina algo dirá. Entendes? Eso ten que ver co Alzheimer. E así con todo. Aquí fixemos descubrimentos moi importantes que moitas veces están revolucionando moitas cousas. Por exemplo, o traballo noso máis citado foi de esquizofrenia, con pacientes de aquí, de Valencia, de España e de outros sitios europeos. Comparamos casos e controis desta maneira e que vimos que as páxinas que eran distintas tiñan que ver ca inmunidade. Eran todo HLAs, os genes reguladores de inmunoglobulinas. Significaba que esquizofrenia basicamente era unha enfermedade autoinmune. E xa hai tratamento regulando inmunidade en fases 3 para un subgrupo de xente que padece este problema. Eso é como cambian as cousas. E temos moitísimos marcadores podemos así subdividir a enfermedade común, atopamos novas ideas para facer fármacos, e sobre todo temos moitos biomarcadores de resposta. Quen lle vai ben un fármaco ou quen lle vai mal. Isto é moi fácil de facer e non necesitas números tan grandes. Aproximadamente en 1/3 dos fármacos que temos actualmente é obligatorio, ou casi a mitade para FDA, máis ou menos 1/3 para EMA, é obligatorio ou aconsellable facer un análisis xenético, que non vale nada, valen 2 euros, 5 euros. Hai unha página web que se o queredes mirar, que se chama FastJKV, que é do consorcio americano, que metedes o medicamento e xa vos din, é obligatorio, é aconsellable, é recomendado, moitos son obligatorios. Cada vez máis. Isto se está actualizando a unha velocidade brutal. Son moitos. Faise isto na práctica clínica? A medias. Nos aquí sí que podemos dar unha resposta a calqueira médico en menos de 2 días ten no IA o seu resultado. O problema é que pídeno. Os que traballan en oncoloxía, sí. No cancro é todo moi estructurado, pero en outras moitas especialidades non. Eu penso que é por un problema relacionado tamén ca educación. Temos neste sentido que facer un esforzo moi grande educativo e de entrenamento e de educación de xente, sobre todo áreas que se poderían beneficiar moitísimo como a psiquiatría e outras moitas que moitas veces non se sabe. Tamén, ligado a isto que vos digo, podo decir, esta letra teña moito máis os de Alzheimer, esta non, estes non. É un indicador de que tendo esa letra tes risco de Alzheimer. Podemos predecir o risco. Bastante mal para todo. En moitos casos non compensa. Por exemplo, predecir risco de Alzheimer non tería sentido ningún. Aparte que non entendemos todavía os condicionamentos ambientais, porque todos sen ese ambiente. Pero non tería moito sentido porque que producirías angustia e non podes facer nada. En cambio, onde estamos máis avanzados aquí é en cancro de mama e en cancro de colon. En cancro de mama, ligado a varias iniciativas americanas e proxectos europeos, que coordino 2 deles, somos cada vez millores predecindo cancro de mama. Isto que vai significar? En algúns países europeos, e a mí me gustaría isto tamén implantarlo en Galicia, o que se está facendo é cando se fai o screening de cancro de mama, ponse unha variable nada máis que a idade. É unha variable ridícula, porque é unha de moitas variables. Xa a variable xenética predice moito máis que a idade. Se eu fago un test de 70 destas letras, predigo moito mellor que a idade. Se ainda por riba engades información familiar, información de dieta, tes riscos distintos. Non significa que o sistema de saúde gaste máis, pero podes estratificar, podes decir, ti a partir dos 40 anos vaite a facer unha mamografía e seguir o que teñas que facer, pero outro igual non tens que facer nada porque non tes risco nulo. Entendedes? Isto en algúns países xa está implantado. Dinamarca,
proxectos pilotos en Alemania, Suecia, Holanda. Cancro. Cancro seguramente a parte que máis avanzou, ligado sobre todo a dos proxectos internacionais, o máis importante se chamou o Consorcio Internacional do Xenoma do Cancro. Ese proxecto consiste, mirade, o cancro é unha mutación nunha célula. Normalmente dun xen de morte celular, que a célula non pode morrer, ou dunha propiedade da célula. A célula non pode morrer. Mutou o xen que lle decía que tiña que morrer, non morre. Normalmente o sistema inmune a detecta e a mata, pero pode escapar. E empeza a acumular máis mutacións. E máis, tratando de sobrevivir. Como fixo sempre a evolución. É que todo o esquema a nivel do mundo é igual, todo. Da vida é igual. E trata de sobrevivir, vai acumulando mutacións. Claro, non importa tanto que un cancro este aquí ou este aquí, sino que a mutación se acumulou, porque terá unhas características biolóxicas determinadas. O proxecto internacional do xenoma do cancro consistiu en que moitos países do mundo colleron cancros distintos para estudiar as mutacións que esos cancros teñen. Aquí España participou con un cancro nada máis. Estados Unidos tiña 10, China 7 e así. España 1, que foi a leucemia linfocítica crónica, un consorcio que dirixía meu amigo Carlos López Otín e Elías Campos, e que participábamos nós tamén, secuenciouse. Léronse todas as letras dos cancros. Estos son como son todas as letras, todas as mutacións que teñen os distintos tipos do cancro. Por exemplo, cancros moi malos como melanoma chegan a acumular máis de 100.000 mutacións. Analizando bioinformáticamente esas mutacións podemos saber cales son os que, por onde empeza o tumor, que é o que temos que parar, cales son o que chamamos os drivers, que moitas veces son distintos desde que empeza a cando hai unha recidiva. Isto é o que permitiu este avance tan enorme que todo o que é ligado a targeted therapy, as terapias dirixidas. Sabedes que logo dunha primeira liña, que todavía son moi agresivas, agora se mira sempre cales son as mutacións do tumor e se ve cale, podes decir, vamos a darlle este anticuerpo monoclonal, ou esta outra cousa, entón así moitas veces podes cronificar e desde logo sempre aumentar a supervivencia no cancro. Cancros malísimos como pulmón, mirade, a supervivencia en cancro, fai nada, cancro de colon tiña un 20% de supervivencia, 5 anos, ora ten un 70%. Cancro de mama, máis 80%. Cancro de pulmón, que era prácticamente mortal, un 40%. Quizá, tal vez, no cancro de cabeza e pescozo, que non é avance significativos, ainda que temos un proxecto moi grande da ECC. Páncreas, que a cousa todavía está moi limitada, hasta melanoma, hai targeted therapy. E sí que veso tamén que hai moitos, estáse facendo tamén por moitos servicios, particularmente o Servicio de Oncoloxía de aquí, de Santiago, traballos moi bons. Hai unha gran promesa no que é a biopsia líquida, analizar as células tumorales non do tumor, sino no sangue. O motivo é un motivo claro, o cancro é clonal. Igual faz unha biopsia e colles un sitio que ten unha cousa distinta. En células no sangue sae como un pool de todo o que pasa no cancro. Eso ten unhas ventaxas clarísimas. Pero de momento non hai moitos biomarcadores trasladados para moitos cancros no que é biopsia líquida. Ainda hai que facer moita investigación. Vou rematando, pero contarvos que cando atopamos un xen dunha enfermedade é unha diana para facer un fármaco. E aquí tamén estamos ben posicionados. Eu fai anos dixen eu, se nós temos ideas, podo saber que este xen ten que ver coa esquizofrenia, ou co Alzheimer, ou co cancro, se alguén me pudera axudar a facer moléculas para curar aquelo. Entón, aliéime con un grupo de farmacia que é unha gran amiga miña, que é a profesora Mabel Loza, que ten unha enorme iniciativa, unha catedrática de farmacoloxía, e fixemos unha estructura que se chama Kertor, donde traballamos en colaboración público-privada para a búsqueda precoz de fármacos. A verdade é que tuvemos a sorte de ter un proxecto europeo moi grande, que se chamou Inofarma, nos cartos de Bruselas, que nos permitiu facer unha infraestructura con estándares industriais que os parte do que se chama o ERIC, a Red Europea de Altas Capacidades de Descubrimento de Fármacos. E traballamos en modelos público-privados, o sea, o que facemos é o seguinte, nos, a partir dunha idea, podemos probar millóns de moléculas para saber se unha molécula é efectiva con esa diana.
Unha vez temos é ter un candidato a fármaco. Empeza unha fase 1 de 4 fases. Nós non podemos seguir máis de fase 1 porque esos son moitos cartos. Pero podemos chegar a fase 1. O que facemos é o seguinte. Penso que o éxito que está tendo esta iniciativa é a seguinte. Eu pensei, eu traballei na Axencia Europea de Medicamentos representando España no grupo este de Medicina Personalizada moitos anos. Eu vi unha cousa. As farmas tiñan todo o seu centro de investigación. Normalmente en Zúrich, en Boston, en Los Ángeles, porque se as ideas, su grupo de investigación, pero as ideas son dispersas. Moitas veces moitos de galegos, pero igual un galego en Boston, un xaponés en Osaka, entonces decía eu, aquí hai un mercado de ideas que está desaproveitado. Entón, o que facemos é o seguinte, conseguimos cartos, isto é complicadísimo, unha das loitas da miña vida, pero convencer a que unha farma, por exemplo, nesta iniciativa que se chama I2D2, Johnson & Johnson, Janssen, que pon cartos. Nos poñemos cartos e conseguimos que a Xunta poña cartos. Temos cartos, por exemplo, 4 ou 5 millóns de euros. Entón, o que facemos é, abrimos unha chamada de interese a todos os investigadores do mundo, que nos dean ideas. Valorizamos as ideas e collemos as 4 millores para desenvolvelas. Como son tan escollidas, normalmente teñen habitualmente éxito de chegar, temos un éxito de chegar a fase 1, logo xa se verá. Pero a empresa farmacéutica non teñe propiedade intelectual e propiedade industrial, pero teñen dereito preferencial de explotación. Poden comprala antes que outras. E co diñeiro que nos dan por compralas, temos diñeiro para facer outra aventura. E a verdade é que sí que estamos tendo moito éxito porque conseguimos reducir moito tempo de descubrimento de fármacos, de chegar a fase 1. Reducir moitos costes. Penso que o modelo é un modelo de éxito. Dá moito traballo e ten moito risco. Non é como unha aventura de altísimo risco, que eu menos mal que teño un papel detrás porque eu son de risco baixo na miña vida. Pero ela ten outra mentalidade, afortunadamente. Como está en xeral a situación que temos? Mirade, hubo un informe de fai uns meses de medicina personalizada en España, como estamos en global. Galicia está ben posicionada, ten un grado de desenvolvimento alto en medicina personalizada. Imaginadevos que outras comunidades teñen moito menos, algunhas de moi punteiras, como Madrid. Isto é, nas distintas áreas como estamos. Estamos moi ben en colaboración público-privada, estamos moi ben en traslación, estamos mal en ter unha estrategia galega ou un gran proxecto galego que nos posicione ben. Os cataláns teñen o proxecto 1000 xenomas catalán, os navarros proxecto 1000 xenomas navarro, andaluces proxecto xenoma médico que son 1000 doentes e tal, Extremadura o máis millonario, Galicia non ten. A min penso que é onde mellor podíamos estar porque nos posicionaría mellor nunha gran aventura que ahora vos vou contar internacional que se chama o proxecto d'1 millón de xenomas. Tamén nos permitiría entender moito mellor as patoloxías. O proxecto de millón de xenomas é a iniciativa, despois do proxecto xenoma humano, é seguramente a iniciativa internacional máis importante que houve neste ámbito. O objetivo é ter antes de 2022 1 millón de xenomas de cidadáns europeos ligados á historia clínica, con seguimento. Para isto temos algúns problemas. Imaginadevos que a historia clínica electrónica, as distintas comunidades de España non son compatibles. Que comunidades punteiras, Madrid e Barcelona, non é compatible entre os seus propios centros de dentro. Por lo menos Galicia temos Galicia, Andalucía ten Andalucía, Madrid non ten, Barcelona non ten. Isto non sei quen o fixo así de mal, pero sí que é un problema grande, porque se trata de cruzar toda esa información. Necesitamos grandes estructuras bioinformáticas. 1 millón de xenomas son petabytes. Imaginadevos imaxen, datos clínicos, información que ten que ser quitada con procedimentos ontolóxicos e idiomas distintos. Nós temos a sorte de ter o CESGA, un centro de supercomputación. Por exemplo, no noso centro non temos, nos precisaríamos ter ordenadores de aquí hasta lá,
que temos un cable de fibra óptica que vai ao centro de supercomputación e chegamos a un acordo con eles, que é un centro que está dentro da rede europea tamén de altas capacidades, da parte informática, e que ten, é un superordenador que se chama Mare Nostrum, que se chama Finisterre, que é como Mare Nostrum catalán. Non ten tanta capacidade de cálculo, outro é máis grande, pero ten bastante para nós. Traballa sobre todo para Citroën, para a empresa industrial. Na parte universitaria, nós e os físicos somos os que máis a usamos. E a verdade é que a mí me gustaríame moito, non teño aquí unha cousa así, isto. Mirad a importancia de ter ese plan en Galicia. Este é un traballo que publicamos na revista Nature Communications fai un par de meses. Un traballo moi bonito, a mí encantoume. Fixémolo ca Universidade de Oxford. Neste traballo que miramos non todo o xenoma, pero unha letra, esta que os decía, aproveitando esos traballos que facemos, unha letra por cada folla. Isto é como España, xenéticamente. É como máis ou menos como é España xenéticamente no século XIV, porque podemos ir para atrás hasta que nos dé a gana. Imaginadevos que xenéticamente parece ser moito máis un asturiano a un andaluz do oeste que un andaluz do oeste. Os galegos, mirade, estes puntiños, estes cuadradiños morados, vedes aquí en Granada, en Alpujarra. Isto foi colonización. E todo isto é reconquista, ou conquista, que creo que reconquista non se debe chamar. Norte-sur. Aquí non ven Portugal, pero témolo feito. Portugal somos portuguesiños. Penso que mellor que para ben, eu moi orgulloso. Pero somos portuguesiños total, normal, temos barreiras xeográficas cara este lado e tuvemos moita migración sur-norte. Pero o máis interesante de Galicia, aparte de ter máis componente norteafricano que o resto de España, que é xudeo, os ourensáns saben ben, o curioso é que, mirad, isto é o que chamamos subestructura poblacional. Isto é País Vasco, que é o máis extremo noso, isto somos nós, pero non vedes aquí millóns de cuadradiños. Significa que eu podo distinguir galegos en 10 kilómetros. A xente, que quere dicir isto? Que os de Santa Comba levanse mal cos de Negreira, nunca se casaron, os de Negreira cos da Baña, os da Baña cos de Mazaricos, os de Mazaricos cos de Muros, e compartimos a ancestralidade. Somos todos curmáns a 10 kilómetros. Esta é unha característica única que é o que explica toda esta subestructura, pero que fainos atractivísimo para a industria farmacéutica para descubrir dianas para fármacos. Que ademais ter un proxecto galego daríanos un éxito seguro. O que pasa é que a ver se a alguén se ocurre financialo. E con isto vou acabar. O futuro vexo eu integrando información. Claro, isto como se traslada? Quen entende todo isto? Como está o acceso de información? Penso que ao final andarán todos os médicos con unha app ali que conectado non sei como e integrando datos xenómicos, epixenómicos, microbioma, que é un campo que ven tremendamente lanzado, dalle unha probabilidade de cousas que logo falando co paciente tomar as súas decisións, pero lle axudará a tomar as decisións. Penso que é a única maneira. Pero sen olvidar o máis importante para min. Eu sempre, cando teño que falar de medicina personalizada, que algo é de bioloxía de sistemas que non vos falei, digo eu que para min sempre o máis importante é o cuidado personalizado. Somos xenes e somos ambiente. O ambiente tamén modula os xenes. A veces somos moitos xenes, pero o ambiente sempre ten algo que ver. E sempre me gustou moitísimo esta experiencia, un traballo publicado en Nature Neuroscience, nunha revista de alto impacto, donde dúas ratiñas xenéticamente idénticas, se se alimentan distinto, sendo xenéticamente idénticas, obviamente vailles distinto. Hasta lle cambio a cor da pel. Se lle das por calladas, morren antes, teñen cancro, teñen obesidade. Pero máis curioso, se se separan das nais, crías xenéticamente idénticas, e outras se deixan cas nais, as que se deixan cas nais viven máis, as outras morren antes, teñen máis cancro, teñen TDAH, teñen obesidade, teñen problemas. E se saben os ratos que é o que se metilou distinto, que modificacións químicas levou o ADN para ter estes problemas. Por iso unha cousa tan sutil como esa, tan sutil, pode influir tanto no que é na enfermedade. Por iso o cariño e a atención personalizada do ente pode ser tamén, non únicamente porque afectivamente ou psicolóxicamente sea tan importante que o é,
sino porque seguramente hasta biolóxicamente é igual de importante. E por iso, cando un alumno meu, calqueira médico que penso que lle colle unha man un paciente que ten tempo de estar con ele e lle dá un cariño, que penso que os galegos facémolo moi ben, eu sempre digo que ben o estará metilando. E con isto remato, dándovos as gracias por todo o traballo que estades facendo pola medicina en sitios tan distintos. Eu este meu grupo, onde estades todos moi benvidos. Cando querades ver como é aquelo, un placer tamén. E normalmente o sábado sempre enseño a xente aquelo, a xente que quere velo, rapaces ou xente que queira. Este son eu, que me toca ir calando. Gracias.